9 de agosto, venres. Imos falar de Somalia, como sempre, últimamente Somalia está de actualidade. Hoxe imos falar dunha actividade solidaria que ten que ver con Somalia. Varios artistas plásticos galegos reunironse para xuntar fondos para axudar a Somalia. A campaña chamase A Nosa Colleita para Somalia e intentan reunir obras de diferentes artistas para contribuir a esta causa. O día 10 de setembro en Vigo, detrás do Marco Arcafé, ali serán presentadas estas obras, se poden ser vendidas e tamén subastadas nunha poxa posterior. Deli Sánchez é un dos artistas plásticos que está a organizar esta actividade. Con el conversaremos para saber, como podemos conseguir unha obra de arte destas e poder axudar deste xeito a Somalia, ou incluso se alguén que nos escoita, algún artista, algún pintor, algún escultor, quere tamén participar coa súa obra, como pode facelo? Isto o saberemos despois cando falemos con Deli Sánchez. Como sempre, tamén antes de comenzar, saudamos os ointes da madrugada que nos escoitan entre a 1 ás 2 da mañá. Benvidos a eles tamén. O enderezo electrónico é algo que tamén nos gusta dar todos os días para que alguén que nos queira contar algo, preguntar ou participar, poida facelo. Convivir en igualdade, @radiogalega.es. Hoxe no control técnico acompáñanos Daniel Casares. Son as 7:09 e comezamos. Convivir en igualdade. Con Clara de Sá. Chega de moitas maneiras. Somalia, que está de actualidade polo que está acontecendo ali neste lugar do Corno de África, chega a todos e chega tamén, como non, aos artistas. Hoxe imos conversar con Deli Sánchez. Deli naceu en Santiago, é pintor, escultor, técnico superior en artes plásticas aplicadas á escultura. El está afincado perto de Compostela, en Lestedo, e combina a pintura dentro dun estilo expresionista onde o colorido e a materia está patentes coa escultura en granitos galegos, mármores, ferro e mesmo a mistura destes materiais. Tamén lle gusta moito o jazz e, o concepto musical tamén é aplicado á pintura. Deli, boa tarde. Hola, boa tarde. Deli, conversamos contigo porque ti es un dos organizadores dunha actividade que nos chama a atención, non? Que é, vos chamadela A Nosa Colleita para Somalia. Contanos un pouco que é isto, Deli. A Nosa Colleita para Somalia é un de tantos eventos que están tan de moda agora mesmo, que a través de Facebook a artista plástica Susana Pazo de A Estrada foi un pouco que iniciou este evento. Colgou na rede, puxose en contacto con distintos artistas de todo Galicia, para ver se podíamos arrimar un pouco o ombro a favor desta xente que tanto sufre en Somalia. E o evento o que consiste en que os artistas plásticos donamos obra para ser vendida e subastada nun evento, nun acto que se vai a facer en Vigo. Que será o día 10 de setembro, según teño entendido, non, Deli? Sí, o día 10 de setembro, durante todo o día no Arcafé detrás do Marco, en Vigo. Aí é onde, se podan facer esta poxa, esta subasta destas obras que prestan, que ceden, que regalan, moitos artistas, non? Deli, tedes xa moitas persoas dispostas a participar, pero sempre se pode abrir a alguén máis, non? Que nos este escoitando. Sí, a verdade é que este evento xurdiu fai moi pouco tempo, fai como 20 días aproximadamente. Enseguida, sin titubeos, os compañeiros de profesión desta compañeira, de Susana, sin dudar un momento, enseguida nos adherimos a esta historia. E a verdade é que agora mesmo somos a 40. En 20 días eu creo que está moi ben. O que si facemos un chamamento é que se alguén máis se quere sumar, cantos máis somos, a verdade é que mellor será, máis se recaudará e un graniño de area que podemos poñer desde este colectivo de artistas, non? Efectivamente, como terían que poñerse en contacto con vos, Deli, se alguén nos escoita e di, pareceme boa idea, eu quero tamén, engadir un cadro, unha escultura, algo que poida ser subastado, non? É moi fácil, a través de Facebook, facebook.com
barra a nosa colleita para Somalia. Entrando nese evento, pois ali no muro pode colgar a obra que quere donar, e, bueno, hai foro de discusión tamén, o sea que é a mellor maneira de poñerse en contacto con nós. No Facebook, repetimos, a nosa colleita para Somalia. Tedes tamén actividades musicais que, bueno, pretendedes celebrar un día de actos, non, de actos artísticos onde vos dades un pouco a man diferente tipo de, bueno, pues de artistas, neste caso, para poder contribuir a esta causa, non? Sí, bueno, a verdade é que se quiso sumar moitísima xente, empezaron a sumarse tamén músicos, poetas, e entonces, bueno, pues abrimos un pouco, o sea, aproveitamos un pouco isto para darlle ao acto un pouco de alegría, non? Entonces que non vai ser unha cousa así como moi sórdida, de que só hai unhas pinturas ali que a xente pode donar, sino que ademais vamos a facer pois unha especie de festa donde distintos músicos que de xeito gratuito, evidentemente, se quixeron sumar, e sí que faremos uns concertiños ali durante o acto. Deli, os artistas teñen que poñerlle prezo ás súas obras, ou como é isto? Como organizades o evento da Poxa? Bueno, evidentemente cada artista pon o precio á súa obra. As obras van a estar a venta durante todo o día aos precios que os donantes marquen. Sí. Si ben é certo que ao final do día aquelas obras que non fosen vendidas se vai a facer unha subasta entre medias destes concertos que estábamos falando. Nese acto se van a subastar as obras que durante o día non fosen vendidas. Claro, estes prezos saen con un precio de saída máis baixo, evidentemente. Sí. Se quedan obras sen vender, estas serán devoltas, non, ás persoas que as doaron. Sí, se non fosen vendidas durante o día, nin fosen vendidas durante a subasta, as obras van de volta aos seus donantes, evidentemente, sí. Deli, correse a preguntar, alguén a través de internet, porque a mellor non poida asistir a esta poxa, ou a esta venta, a este, bueno, acto solidario, podería tamén acceder de internet, é dicir, na plataforma de Facebook? Bueno, non se deu o caso, pero todos os artistas que donamos a obra, colgamos a foto desa obra co precio, as medidas, as técnicas. Entonces, evidentemente, se alguén entra no evento de Facebook e ve unha obra que lle interesa, pois mira, aí mesmo pode opinar e pode facerse ca obra directamente, por suposto. Efectivamente, porque sería abrir un pouco máis, non? Porque claro, é o día de setembro en Vigo, e resulta que a mellor alguén non pode estar ese día ou non se pode chegar e ten interese en participar, non? En recibir unha obra e aportar o seu gran area. Entón sería tamén un xeito. Lembramos de todos os xeitos esta páxina de Facebook, a nosa colleita para Somalia. É moi doado, ali entrades e podedes ver as obras de arte, comentarios, se poden deixar comentarios e se pode, bueno, pues mesmo participar. E se alguén, tamén decíamos ao principio, que nos escoita, que é un artista e tamén quere facer a súa doazón, aí tamén o pode facer, non, Deli? Sí, efectivamente, o sea, tanto para artistas como para calquera que queira colaborar de calquera xeito, bueno, pues no evento está aberto para que a xente opine libremente e faga as súas opinións, vamos. Os fondos que regadedes nesta ocasión serán destinados a ONG Médicos Sen Fronteiras. Eles serán os encargados de algún xeito de poñelos bueno, de darlle utilidade necesaria, non, en Somalia. Sí, o evento nun principio surdiu sin ter moi claro con que ONG contar, nin tiñamos tampouco moi claro en que cidade celebralo. Entonces, bueno, foi entre todos realmente de xeito superdemocrático, porque todos enseguida os que nos fomos adherindo, pois fomos opinando e bueno, decidimos finalmente que o acto sería bon que se celebrase en Vigo, pois pola cantidad de habitantes que ten, e bueno, porque nestas datas tamén hai máis xente, e a ONG que se decidiu entre todos por maioría foi Médicos Sen Fronteiras. Entonces, a totalidade da recaudación vai para Médicos Sen Fronteiras.
e dentro de Médicos Sin Fronteiras a totalidade destes cartos van directamente para Somalia, é dicir, que non van para outros sitios que Médicos Sin Fronteiras estén, non? Porque sabemos que médicos están en moitas partes do mundo, non? Pero nos, o que si quisemos deixar moi claro é que a totalidade destes cartos fosen exclusivamente para estes nenos de Somalia que están morrendo 4 ou 5 diariamente. Que impresionante, sí, señor. Pues no nos queda máis que agradecer a Adeli Sánchez e sobre todo a este colectivo de artistas que tiveran pues esta magnífica idea, non, de poñer o seu arte tamén a disposición da solidariedade. Deli, muitísimas gracias. Gracias a vos.